Ola, son Xaínza. Estamos aquí outra vez escavando na historia. Un dos descubrimentos máis importantes do home no Paleolítico foi o lume. O lume significou moito para o home primitivo. No primeiro momento, a defensa contra os animais, facíanse cercos, cazábase incluso con antorchas, con fogo. Tamén era un indicio de que podían comer mellor. Neste momento invéntase a cociña e podemos falar da primeira receta da sopa, a sopa que facía o home primitivo. Como faría? Pois colgando unha pel sobre o lume por medio de 3 palos dun trípode e botando nesa pel todo o que topaba, é dicir, pois auga en primeiro lugar, en segundo lugar poitas que recollía no bosque ou verduras e, sobre todo, trozos de carne, como fan aínda moitos primitivos. Así sería a primeira receta da cociña.